señores, son las 6:30 de la tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo en la Televisión de Galicia, como cada tarde estamos, ¿en dónde? No a Voltas Coprato, que ainda non nos seguides nas redes sociais, pois moi mal pola vosa parte, @VoltasCoprato, aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas que enviades vos e que cociñan dous fantásticos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Xoán Cameixeiras, un aplauso para eles. Wow, wow. Pero que pasa aquí, eh? Yeah. Temos o Mbappé e o Haaland da cociña, eh? Aí andamos. Temos aquí os máximos goleadores dos fogóns, eh? Se non chegas a decir Mbappé, non sabía que falabas. No, verdad. Ti no. Pues ti de fútbol máis ou menos controlas. Eres un de baloncesto, amigo. Ti tamén. Do CLB de Vilagarcía. Bueno, pois pues ti serías o Stephen Curry, o Curry. Aí xa me empecé a enterar, sí. Sí. Pois pues moi guai. Que tal, como estáis? Moi ben. Estás ben? Sí. É o noso... Por qué? No, pregunto. A mí estás mal. No, pois pues me cara de sospechar. No, eu sempre sospeito de ti, xa sabes. Ah. Vale. Eu presospeito, por si acaso. No, pues estou ben. E Xoán Cameixeiras, benvido, que tal, como estás? Moi ben, estando con vos tamén é fantástico. Estás cara de felicidade, de estar a gusto aquí. A vida de felicidade, como está petando o sol, a ver, mi madriña. Levanta hasta 7 da maña e dime, mato de Honolulu. Que día tan maravilloso, verdad? Claro. Bueno, pois está un día maravilloso para ver a Voltas Coprato e para cociñar. Así que imos ver que nos trae Juan Carlos da Coruña. Son Juan Carlos da Coruña e comparto con vosco unha receita de xovas afogadas. Limpamos moi ben as xovas en agua fría, salgámolas e reservamos. Picamos en brunóis as cebolas e os pimentos verdes. A continuación, cortamos as patacas, pimentón, sal, medio vaso de aceite de oliva e un vaso de viño. Collemos os tomates e cortámolos, collemos as xovas e distribuímolas de forma circular. Collemos a pota, levamos a pota ao lume e deixamos o guiso cocendo lentamente. Retiramos e deixámola repousando uns 10 minutos. Espero que vos guste este prato. Un saúdo. Vaya problemón nos acaba de deixar aquí Juan Carlos da Coruña, porque cantas receitas hai de xovas, Julio Mato? Eu non coñezo moitas, eh? En serio? No, eu pois non. Non eres cociñeiro, entón? De xovas non. De xovas non. Cá, no, de no, a mí gustan moito as guisadas, como as que vou facer agora, as afogadas das que fala, que me parece que se van facer por aquí. Ajá. Fritidas, rebozadas, pero tampouco bueno, hai. Son... Sí, bueno, pero tampouco hai. Xa hai máis que de cenario. Tampouco coñezo, sí. Tampouco coñezo moitísimas máis, quero dicir. Xoa, que ti que? Ou a empanada de xous. Oh, que rica empanada de xous. Máis ricas que hai. Ou mariñada. E lembro, o meu pai a escollía e a secaba con follas de loureiro atravesada polo sol. Primeiro facía unha salmoira. E despois, con varillas de paraguas, as poñía a secar a fumar. Atravesaba polos ollos e tiña todo, parecía un rosario, saí, todas as uvas. E ri, a fumada estaba moísima. Con varillas de paraguas, é verdade. Con varillas de paraguas, claro. Estou falando nos anos 70, 80, claro, cando, claro. Cando vivíamos na casa, cando afumábamos as uvas. E ti que vas facer? Eu vou facer parrochas afogadas. Receita da tiña terra da zona ártabra. Eu son flipao de Centroña de Pontedeume. E ali chamanse parrochas, igual que Vila García son xouvas, na zona alta e tal, na costa de Lugo e tal, son parrochas ou parrochiñas. As parrochiñas son as pequenas. Son as pequenas? Sí, que aí comese todo. Vale, pois ti faz a receita de tua nai. Sí, da miña nai. Don Xulio Mato? No, eu fago a miña propia. Vale. Fago a miña propia, fago un guiso moi rico tamén e fago un... Que a diferencia cos guisos tradicionais é que fago un machucado de avelás. Eh? Sí, avelás con pan fritido que lle dá un espesor moi rico. Un machucado de avelás para as xouvas. Sí. Por que non? No, eu non cuestiono os teus inventos. Non, cuestionas tal. Bueno, sí que os cuestiono, é verdad, sí que os cuestiono. Pois cociñamos hoxe xouvas no Voltas Coprato, marchamos co futuro gañador de hoxe, Xoán Cameixeiras. Veña, vamos alá. Aí está. Bueno, Xoanqui, que non nos dixen, pero Xoanqui vai sacar un libro. Ademais, ven esta receita. No libro. Cuidadiño, sí. Parrochiñas afogadas, sí. Daqui, antes do verán, sacaremos ese libro. Vale. 75 receitas para enxelo peito, con Galaxia. 75 receitas para enxelo peito. Sí, con a editorial Galaxia. E daqui ao verán, pois, saldrá esta receita. Guay. Ademais, estou moi ilusionado con ese libro, porque son todas moi doadas de facer. Son que é o que nos gusta, non? Moi doadiñas, con uns ingredientes... Non ten tanta habilidade. Efectivamente. O fixen na casa, que a cociña da casa, cos ingredientes. É dicir, vai ser todo moi real e moi chulo. Moi bonito. Pois, quería falar do guiso que precisamente vas ter ti as túas parrochiñas afogadas no libro,
Sí. Como comeces con estas patatiñas que vas a facer con elas? A mí fai moito ilusión facer esta receita porque é unha receita que se facía moito nas casas actualmente. Ajá. Sí que estou escoitando que volves a tomar. Ademais, é unha bomba de saúde esta receita. Porque, bomba de saúde? Bomba de saúde, porque vai todo cocido. Eu fagolle unha reviravolta para fritir un pouco antes a pataca e ademais para darlle un pouquinho máis de caña e máis de sabor. Guai. Pero en realidade leva pataca, cebola, allo e vai todo cocido. Bota pataca. E a xova que é omega 3 pura. Bota pataca. A pataca está la fritindo. No, no, é que chamame a atención porque eu normalmente de bomba diría bomba calórica. No, no, pero é de saúde. Non bomba de saúde. Ti pensa que leva alliño, leva cebola, leva tomate, leva parrochiño. Pero as patacas na súa bomba de saúde van fritidas. Bueno, pero agora despois van cocidas, iso é para adiantar un pouco. Despois van as cocer. Conste que antes a miña nai metía todo en crudo, ¿eh? Antes se metía todo en crudo e se facía unha cocción dunha hora. Pero sí que é certo, unha cocción dunha hora para unha chouviña ou para unha parrochiña é demasiado. Igual é demasiado, claro. Efectivamente. Por eso, quedan pasadiñas, non? E quedan un poquinho pasadas, non? Entón, por eso, deciden adiantar e tal, e facer esta receita, pois adiantando un pouquinho. As patacas e a fritindo, e cal é o seguinte paso? O seguinte paso é coller un chisquiño de aceite de oliva, outra tixola ou cazo. Eso é aceite de oliva. Botar un pouco de viño, quieto parado. Eso é viño, pero non pasa nada. Podemos limpar as cousas. Quieto, quieto, bañador. A mín parecíame viño ou vinagre, está nervioso. Para ser futuro gañador, está nervioso. Que malo é. Hai moito rival aquí. Entón, un pouquinho de aceite de oliva, entendo que a pochar. Sí, a rostrir aí durante esto media hora, ¿eh? Vale. Aí pouco media hora, vale. Vale. Vale, eso, xa facemos como facemos, non? Facemos aí unha trampeña desas. Vas necesitar máis televisiva, esas. ¿Eh? Efectivamente. Sí. Eso é moitísima cebola. E aí, bueno, vou notar aí, tú sabes que merma. Sí, moitísimo. Todo merma. Moitísimo. E cando collemos tamén as carnes e tal, dame 3 kilos. Tres kilos de carne, non sabes? Pois non é. Pois quedan dos. Aquí, pues veña, bota a cebola, veña. Eu teño un amigo que sempre facíamos as caralladas e despois viña a tarteira co tupper, non sabes, para levar na casa, que vai sobrar. No, él non sobraba. Sabes como lle chamamos despois? Aí vengo mermas. Porque merma todo. Aí vengo, bueno, merma todo. Deixamos aquí mermando as cebolas de Xoán que marchamos con Xulio Mato. Veña, vámoslo. Porque está aquí, viste? Está aquí, claro, estou aquí. Todos os días, Inda que non si parece. Estou eu, está él, casi eso sempre. Eso é, ás veces, inda que non este a él. E ás veces non estás ti, estou eu. Eso é, tamén. Entón non viñes aquí de... Bueno, mira, contoche. Bueno, mira, que maneira de calar. Antes de que se me pasen os allos. Mira, aquí teño un poquinho de allo. Ajá. Unha ceboleta que vou pochar, vale? Ceboletas, non cebolas. Ceboleta, ceboletas. Vale, sirve cebola tamén, pero como tiña dúas aí na despensa... Sí, cebola tenra, pero valería cebola tamén, non? Vale, cebola perfectamente, perfecto. Vale. Un pouquinho de sal para axudala a suar. Eso, moi ben, moi ben. E aquí teño pataca que eu sí que estou cocendo para que sea máis saludable. Ti sí que estás cocendo. Simplemente as cachei en anaquiños pequenos. Mira, vou xas enseñar. Sí, en anaquiños pequenos, ves? Ah, son esos. En pequeños pequenos para que de aquí... Patacas cachadas. Vou intentar non necesitar máxia tampouco, vale? Espero non necesitar máxia porque senón van quedar crúas. Vale, ou podes perder se quedan crúas. Tamén. No, bueno, senón se quedan crúas nos poño. Nos pos. Eso, vale. Vale, vale, maravilloso. Entón, vou picar un poquinho máis de cebola para que se me vaya pochando aí. E despois simplemente vou botar un poquinho de tomate triturado, un poquinho de viño branco, unha foña de loureiro que xa podo botar para que vaya soltando. Que bonito. Azafrán, pimentón e sal. Pois, se hai xente na casa que faga este tipo de receitas, por favor que nos chame, 664-483-419, o teléfono da Volta Escoprato, chamade, por favor, que queremos saber cales son as vosas receitas de parrochas. Estade moi atentos porque nas diferenzas está a clave, hoxe, nas dúas receitas. E nas diferenzas estamos 50 euros, así que... A miña leva velas. Non me deixe acabar. Riquísimo. 50 euros dunha vez. 50 de outra. Ahí está. A velas. A velas pode ser unha resposta. Pode ser unha boa resposta. Non? Podría ser. Ou unha boa pregunta. Chegou o momento de chamar ao noso convidado do día de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo a Juan Carlos da Coruña. Un aplauso para ele. Hola. Que tal, Juan Carlos? Benvido. Bueno, pois nada. Aquí estamos. Muy buenas. Eu penso que has escollido un plato emblemático, da nosa cocina tradicional. E cociñei un dos meus pans a unha da tarde. Que dís? O sea que... O plato... Espera. Este pan, señoras e señores, fixo Juan Carlos para o Voltas co Prata. Así que, por favor, pido un aplauso para Juan Carlos que nos trouxe un pan maravilloso, eh? Que guai. Oye, guai. Que pitaza, eh? Mira, podemos ir a la chica.
Eu este vos sigo por redes sociais. Sí, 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 señor. Muy bien, ¿eh? Sí, muy bien. Muy bien, sí, bueno, señor. Vámonos a poner, ponlo por ahí, Julio. Acaba, pero no, vámonos a guardar, vámonos a guardar. Sí, por favor, sí. Ahí está. E xa quedamos con él, a ver, que nos conte un pouco o que está facendo. Arrímate, arrímate, Juan sí, Carlos. Sí, pues mira. Hola, Juan Veña, Carlos, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, mira, eu estou aquí facendo un sofritiño de allo e cebola, simplemente, vale? Con un poquinho de sal, un poquinho de pimenta negra e unha folliña de loureiro. E por este outro lado estou, puxen a cocer unhas patacas que non cocen máis. Que non cocen máis. Vou llevar así un poquinho de caña para que cozan. E, nada, vou facer un guixiño bastante tradicional hasta o momento de botarlle un machucado de avelás. Vale. Juan Carlos, machucado de avelás. Para darlle un toque aí. Machucado de avelás, ben ou mal? É innovador, porque é un plato... Innovador non sei se é ben sí, ou mal. Sí. Penso que sí, porque é un plato emblemático da cocina tradicional de Galicia. Esta é unha versión, pois, lóxicamente, que aposta por a innovación. Por a innovación, sí, porque eu recordo a miña avó de toda a vida ir coller avelás para facer as súas parrochas. Ai, sí. No, é broma. Que iba... Mira, bueno, Julio, ves que vámonos a rimar, hay muchísimas, comunidades en la península que utilizan sí, guisos de peixe. Sí. La zarzuela es un deles, sí. Que es muy típico por toda la zona de Levante, por Andalucía. Ajá. ¿Y qué fan? Un machucado de amendoa. Ah, vale, te sustitúes. Entonces, nos vamos a utilizar la vela. ¿Por qué? Porque tiene un sabor menos. Menos fuerte que a amendoa. Tampoco quiero que me coma sabor de xova, que es protagonista. Ajá. Ahora se aferve, ¿ves? Perfecto. Entón, por iso deciden facelo de avelá. Eu penso que vai quedar super ben, porque a avelá é super rica. No, a mí encantame, a mí encantame a avelá. Outra cousa é o tema de limpar as xouvas. Porque veixo que estás aí sí. Traballando moi minuciosamente. No, é simplemente, eu meto o dedo por aquí, seguindo a espiña. Sí, a liña. Abro un pouco e tiro dela, e na máis. E xa sale inteira, ves? Ah, amigo. Digo, en calcara caso, a xente da casa, se vas ao mercado, vas a claro, peixeiro, facho, o peixeiro, facho, peixeiro. Facho. Sí, no. Efectivamente. Na nosa facho. Terra, sí, en outras zonas de España, no. Non é tan fácil. O sea, en Galicia limpan xo por aí adiante, pode ser que non o fan. Efectivamente. Estive en Segovia, por exemplo, e vas a unha pescadería... E non se limpa. Limpo ti! Limpo ti! Polo tanto, temos moita sorte... Pois pues temos moita sorte que os peixeiras e que os peixeiros que temos en Galicia. Es que temos unhas peixeiras e peixeiros... Moi, moi maravillosos. Moi grandes. Vamos ver a Xoan que meixe ir. Veña, arrímate por aquí. Bueno, Xoan que é moi gracioso cociñando. Un claro. É moi gracioso cociñando porque cociña como si pintara cousas, se colocase cousas. Ay, sí, porque a mí é un moi pijo en estas historias. Gusto de moita de sentar. Moi boa pinta o tomate aí en la foto. Que bonito, sí, para que difusir un poquinho calor. Vai, este é moi clásico. Na miña zona ali, por Ponte de Ome, Ponferrol e tal, pois hacía por parte de Coruña tamén, sí, sí. A parrochiña afogada, pero se metía todo en cru. Que pasa? Cando se mete todo en cru, hai unha sobrecoción da parrochiña que... Efectivamente. E agora mesmo? É unha moi boa idea. Entón, o que fago... Nunca o fixen así, pero ao fritir a pataca, vamos a cortar a cocción do peixe, efectivamente, a sardinha non pasará... Non vai a sufrir. Moi boa idea. Bueno, porque sabes que pa xoviña dous minutos como moito. Xa está feita. Non precisa máis. Entón... Digo que parece que a Juan Carlos lle gusta a receita que está facendo... Non, a cociña tamén, iso por suposto, pero a receita que está facendo Xoanqui. Este prato, precisamente, a estar a sardinha aberta, pasarase antes. Por iso, a versión que enviei eu, inteira. Ah, amigo, porque se pasa máis tarde. Efectivamente. Claro. Coa espiña central, sin quitala. Pois chegou o momento no que me tens que dicir cal das dúas receitas crees ti que pode... que che pode gustar máis, ou de momento non te mollas. Eu son un amante da cociña tradicional. Ah. Por tanto... A esquerda. Xoanqui Ameixeira, de momento, vai por diante. E Xulio Mato volve levar unos dentes. Así que... Pero haberá que probar os dous versións. Hai que probar as dúas. Vamos a pedir que vayas á zona de sufridor e despois chamámoste, vale? Un aplauso para Juan Carlos, que está connosco na Voltas co Prato, hoxe, aquí, cociñando parrochiñas, e xouvas. Venga, vamos alá. Creo que imos ata Fornelos de Montes. Ali está Emilia. Emilia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moito. Bueno, ti eres de comer xouviñas ou non? Sí, sí, eu son de comer xouviñas. Miña nai facía un plato moi parecido ao que fai a meixeira. O que fai Xoanqui. Vamos ver o de Xoanqui, que veixo que está sacando aí as pataquiñas. As pataquiñas, sí, que se non se me pasa. Que é un pouco de parrochiñas afogadas, como a ti. Ah, claro. Oye, de verdad que é unha receita que se está ponendo outra vez de moda. Empeza a comer... Nunca deixou de facerse. Xa. Pero sí que era de nosas nais. Vai por temporadas, non? Vai por temporadas. E agora volves a falar outra vez das parrochiñas guisadas, sobre todo porque evitas esa parte de fritir, non? É unha receita moi natural e moi... Ainda que el frita aquí, que el está fritindo. Ainda que el frita, bueno.
Milia, teño unha pregunta, quero que me contes se en Fornelos de Montes facedes o que facemos nós, por exemplo, en Arzúa cando comemos xouvas que non son de Arzúa, veñen de fora, pero bueno. Vos come delanteira ou non, cando está frita? Non, comemos as axiñas, non? É que eu cando non son moi grandes, comemos a enteira, Ah, con as axiñas, refírese. Sí, sí. Sí, comemos a enteira. Ves, sí. Comen así, ves, Xulio, ti dicías que sí, non, non? Ou que sí? Non, que a sí. Ver, vos sí. Pequeninas. Sí. Vos sí. Non, se son pequeniñas, sí. Vale, se son pequeniñas. Que che parece que está facendo Xulio, Milia? Home, parece moi original. Moi novedosa, non? Porque o das abelas non co vi. Pero dixo, o pan torrado, o fritido, que estuvo fritindo. Dixo que nunca o vire, non dixo que estivera ben. Non, dixo que lle parecía ben. No, vai estar moi rico, Miria, xa verás. Seguro, seguro. Eu aquí pelexo contra a forza da naturaleza aquí. No, bueno, Miria, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, estás máis que convidada, mandámosche un bico enorme, vale? Gracias, outro para vos. Un bico, chao, Miria. Chao. Chao, chao, chao. Creo que Xoanqui quere un pouco de maxia televisiva coa cebola, non, Xoanqui? Ei? Necesitas un pouco de traballo aí? Sí. A ver, levanta aí a ver como vai a cebola. Vai, vai, pouquinho a pouco, ainda vai. Ui, non, necesitamos un pouco de maxia. Canto necesitas? Nada, 30 segundos, chéjame. 30 segundiños? Sí, sí. Vale, pois, mentras tanto, vamos yo contar a Galicia Cousiñas para darlle tempo a Xoanqui e a Meixeiras. Perfecto. Porque podemos chamarlle xouva, parrocha ou peixe azul delicioso. Ou de... Nome case é o de menos. Esta especie de carácter gregario achégase ás nosas costas en primavera e no verán. A maior parte dela captúrase con artes de cerco, aínda que tamén se vai ao xeito, un arte de malle moi antigo e selectivo. A xouva ou sardiña, cando é máis grande, foi de sempre un peixe abundante e popular en Galicia. E supoño que por iso sempre nos gustou conservalo. Primeiro, mediante a salga, e xa logo en conserva de aceite. E sí, aproveitade agora porque nesta época aínda non está moi cara, pero nas próximas semanas irá subindo de prezo porque estará no seu mellor momento. É normal, como sempre, animo-vos a probar todas as receitas, sobre todo estes dous cracks. E se vos fai falta algún detalle, consultad as nosas redes sociais, @voltascoprato, aí está pendurado absolutamente todo, incluso as abelás de Xulio Mato. Vamos con Xulio Mato. Incluso, ¿eh? Incluso as abelás van a estar aí. Bueno, pues mira, ahora se aburre tirar aquí. Ese pan pasado por la tixola, que ven. Fritidiño, ves, por los dos lados. Ajá. Vamos a botar tamén este allo fritido, por machucado. Hola. Ah, vas machucar aí todo, ¿no? Claro, vou machucar todo no mortero. Ajá. Pero vou nos retirar aquí para que non se me pase de cocción. Qué guai. Porque primeiro vou machucar as abelás. Perfecto, porque é o máis complicado, entendo, non? No, para que máis que nada para que non me salten, sabes? Ah. Mira, aquí xa teño a cebola case pochadiña de todo, entón botelle xa o tomate e un poquinho de azafrán. Isto foi en tempo real. En tempo real, sí, en tempo sí, real, sí. No, aquí non hai trampa nin cartón. Isto que está facendo aquí vai en tempo real. Eso é, sí, porque é un guisiño que se fai moi rápido. Pois sinxelo. Eso é. Entón, abelás. Veña, machuca abelás. O morteiro. Vamos machuca abelás. Sí, vamos. Estos son... Estos machucadores son... Eu vou ches metendo, vale? Es que veña, tías que salen para... Porque... Estate atento. Veña. É como a pelota do futbolín, cando escapa. Eso lle poño a man para que non salten, pero... Ainda así, ala, pero mira, que guai. Mira, esto, en calquera guiso, os frutos secos aportanlle un sabor moi rico, redondean bastante as salsas, e axúdanos a espesalas. Ah, claro, porque actúa tamén como espesante. Claro. Moi ben, moi ben. Da mesma maneira, o pan e o allo, que o allo tamén é un elemento de ligazón. Porque cales son os ingredientes deste machucado? Pois mira, allo, ajá, abelás, ajá. Bueno, pan, abelás e perexil. Pan, abelás e perexil. Son os fundamentales, doce e tres. Pan, abelás e perexil. E perexil. Pois pregunta de concurso, cales son os ingredientes do machucado de Xulio Mato? Pan, abelás e perexil. Pan, abelás e perexil. Con eses tres é o mejor. 664-483-419, chamado a voltas co prato, 50 euros en xogo, pan. Abelás? E perexil. E perexil. Aí está, o machucado de xo. Mira, ves? Agora xa vou integrando pouco a pouco o pan. Ola, así que está machucadísimo, xa. Claro, agora vou integrando pouco a pouco. Meto yo o pan enteiro, que tamén está frito de cruje. Está sencillísimo. Claro, ademais o pan ao estar fritido tamén lle vai dar un pouco do aceitinho que foi collendo, non? Claro, tamén nos vai axudar a espesar un pouquinho esa salsa. Ves, mira, con isto eu penso que xa nos chega. Agora vou botar o perexil. Está ben, isto para facer brazo está ben, non? Bueno, sí, claro. Medir o gimnasio está gratis, cañotas. Sí, sí. De paso, come saludable. Come saludable. Porque estou como un toro. Sí, sí, sí. Pero estás te poniendo como unha vaca. Estou moi, moi forte. Moi forte. Eu adestro moitísimo, chaval. Ti que penses? Estou como un animal. Sí.
Moito vos queredes, desde logo. Eu estou aquí escoitando, dicindo as burradas que dicindes, dicindes unhas cuantas tamén, eh. Pero, falta definir o animal. Mira, Xoan, que o que fixo foi vir por mí. Xoan, que o que fixo foi vir por mí. Meña, marchamos con ele. Deixamos aí a Xulio co perixil. Estou asentando segunda capa, amigo. Espera, meu home, espera. Segunda capa, espera. Ti xa levas un par de capas, xa botaches. Unha capa de tomate, unha capa de pataca, unha capa de parrochiñas. Unha capa de cebola. Unha capa de cebola, outra capa de parrochiñas, outra capa de tomate. Ahora volvemos, efectivamente, ahora volvemos a comenzar outra vez. Vale. O tomate, a pataca, a parrochiña e a cebola. Vale, son catro cousas. Efectivamente. Tomate, pataca, parrochiña e cebola. Aí está. Tomate, pataca, parrochiña e cebola. E allo, que non pode faltar. Vale, aceitador e esas cousas. O básico, o día a día da cociña. Efectivamente. Vale. Mi mate, é unha pinta que flipas, ademais é precioso. Amigo, sabía que gustar, sí, sí, sí. Con tal de que se animen a xente xoven a facer isto, porque a xente que temos aí unha edad, sabemos de que estás falando. Cando dís xente nova, falas por mí. Bueno, tamén. Sí, non? Sí, 30 anos, moi ben, levado. O que hai que facer? Bueno, nada, é verdade. Aquí é o presentador, aquí colleme. Quedan capas por poñer, ou como vai o tema? Queda logo, a seguinte capa, que ademais vou poñer esta segunda, pero vou poñer caparrochiña así para baixo, para que quede máis bonita. Ah, porque as outras puxaxe das cara arriba. Cara arriba, sí. Mira, ti xaste as limpiñas. Home, e abertas, claro. Que guai. Sí, sí. Quedan super bonitas. Claro, ti querías aforrar tempo, non como a Xulio, que ten que facelo todo tarde mal e arrastro. Entón... Xas teño limpar, mona. Tuvo que andar limpando aí daquela maneira. Non me vou meter máis con el, vale, perdón. Así, todos os días. Perdón. Esto de xero con... Así todos os días, Xanqui. Aburrido. Que dura vivir conmigo, que dura vivir conmigo. Creo que imos a Boiro, imos falar con Lucía. Hola, Lucía, que tal? Boa tarde. Hola, Lucía. Hola, boa tarde, amigos. Como estás? Bueno, aquí como sempre, mirando pa vos. Bueno, nos encantadísimos de que nos vexes todas as tardes, pero imagino que chamas polos cartos. Home, lógicamente. Home. Non vou chamarme a falar con vos, que va, vou chamar polos cartos. Ben, con vos tamén. Home, non, nos encantados de que chames, de verdade, Lucía. Ti comes xouba ou non, gústache? Encántame, de todos os xeitos. E tamén en empanada, que diga, decía algo amigo. É que o que dicía antes, Xoan, que a empanada de xouba está moi boa. Está moi rica, sí. Moi boa. Está buísima. Incluso de lata, eh? E de lata tamén, sí, sí. Pero neste caso... buscamos a resposta da pregunta de concurso. Vamos alá. Que leva o machucado de Xulio Mato? Pan, perexil e abelar. Moi ben, moi ben. 50 euros que marchan para Boiro. Moi ben, Lucía. Por mira, Xulio anda ahora así tamén cos pementos asados, que supoño que ellos... Estos aseinos, estamos pelando. Vai os engadir. Moi ben, vai os engadir, moi ben. Podes incorporar a salsiña. Isto non levan todas, isto é outro punto ao meu favor. Sí. Que modou eu solo. Outro punto para ele. Oi, Chis, quen gaña hoxe? Quen crees que gaña? Oi, vai gañar Julio, eh? Oi! Gracias! Duvidou. Por fin, unha comigo. Porque a receita de hoxe é especial, eh? Eso sí que acerto, eso sí que acerto. Esa salsiña de preve que vai ter para sopetear... Amiga! Bueno, mandamos un bico grande. Gracias por chamar e parabéns polos 50 euros. Boa tarde. Chao. Creo que vou marchar co público. Mira, ves? Eu miro que... No, esta está xa. Ajá. Entón, agora, voulle botar as xoubiñas e simplemente un minuto e van a estar listas. Pois veña, vai nos poñendo porque vai rematar o programa, eh? Vale, vale. Ainda están sin facer. Espera, home, que non me vai. Vou falar co... Mentras tanto, vou falar con Juan Carlos. Venga, vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde a todos. Vou pasar por aquí. Disculpademe. Vamos falar con Juan Carlos, co convidado de hoxe, que ven desde a Coruña. Está desapretados aquí, eh? Está desapretados. Está un sitio aquí. Sí. Non, está ben. A ver, Juan Carlos, que como estás vendo as receitas? Bueno, o programa somos todos homens no día de hoxe. Sí, é verdad. Mira que normalmente sempre temos home e muller, pero hoxe somos todos homens. Moi ben. Bueno, como estás? Moi ben. Hai unha cousa que gustame moito que sair aquí, que é un prato saudable. Correto, que dixo antes, Xoan. Porque fritir tanto pescado non é bom. A solva ou parrocha ten omega 3, e deste xeito non destruímos este elemento tan importante. Se o frite, sí. Ao fritir o pescado, este elemento que é moi importante na nosa saúde, sobre todo no cardiovascular, non o digo eu, o dixen cardiólogos, o importante dos pescados hai que comelos
pois asados, estofados, a prancha, vale. E fritir de cando en vez. De cando en vez, quitamos yo omega 3, pues pero de cando en vez. Está moi vos tamén, pero dende un punto de vista saudable... Estás preparado para probar? Por suposto que sí. Pois dame dous minutinhos e echámote, vale? Peña, un aplauso para Juan Carlos, que está connosco na volta co prato. Bueno. Hola, fixádevos, que imaxe tan bonita, eh? Aí están. Dous guisazos espectaculares de xoubas que está vendo a xente na casa en directo. Por un lado temos o de Xoán que Meixeiras e polo outro lado o de Xulio Mato, eh? Maravilla. Xoán, que son esas parrochiñas afogadas, e Xulio seu guisiño con machucado. Con machucado da Velás. Increíble, eh? O que estamos vivindo hoxe na volta co prato, pero nas pequenas diferenzas está a clave de quen vai gañar hoxe. Xulio te está probando o seu, eh? Fixaste. Que tal, Xulio? Moi ben. Tá guai, dixetes. Moi bo, tá buenazo. Tá guai, tá buenazo. Tá buenazo. Bueno, chegou o momento de empratar. Sí. É unha pena cando ves así que están nas potas tan ben postos, tan bonitos, agora destruílo para bueno, empratar. Ainda que vai quedar bonito, eh? Vamos a intentar non destruílo. Ala. Bueno, Xulio fixo pataca cocida, que non o dixen, e Xoanqui fritida. Eso, eh? Moi ben. A ver, cale, eu, para non estropear, como dixo o convidado, o Omega 3 tampouco da pataca. Sí. A pataca tamén ten o seu Omega 3, non? Seguro que sí. Sí, home, sí. Xoanqui, o que fixo foi unha cousa moi chula, porque o que fixo foi facelo por capas. Xoanqui, Xulio fixo o que puido e botou pemento. Moi claro. E a velás. E a velás. É riquísimo vai quedar. É riquísimo. Mira que bonito está. Sí, que vai quedar. Mira que bonito está. Sí, é verdade que sí, eh. E agora vamos a botar. Que maravilla. A nosa salsa, mira como espesou con machucado. Bueno, por veña. Leva para lá, un aplauso para Xulio Mato, que é todo un artista da cociña. Agora Xoanqui Meixeira, saber que é o que fai. A ver, queridísimo, aí vamos a hablar. Miña. Olo. Aí vai. Bueno. Tome derretendo aquí como esa xouba, eh. Pua. Mira para aí. Vamos a ver como hacemos. Vai sacando aí, vai empratando, porque chegou o momento de que se levante o noso convidado de hoxe, Juan Carlos, por favor, da Coruña, un aplauso para él, que ven aquí. Vente por aquí. Ponte aquí, que é o momento de probar. Como estás? Moi ben, disfrutando. Disfrutando. Como se acompañe de cociña. Sí, a verdade cociña... que se che gusta a cociña, virá un programa de cociña, é o máximo. Penso que sí. Bueno, mentre vemos que está emplatando o noso queridísimo Xoanqui Meixeiras, vamos coa segunda pregunta de concurso. Como lle chama hoxe Xoanqui o seu prato? Como lle chama, Xoanqui? Parrochiñas afogadas. Parrochas afogadas, esa é a resposta. 664-483-19. Vai probando, por favor. Mira que, cando... mira que pintaza. Mira que pintaza pan, de pan, que, que nos troixo. Vai probando, por favor, Juan Carlos, cando veña, podes. Perdón, Xoanqui. Nada, dale caña. Pon aí. Fixádevos o pan que nos troixo, eh. Madre mía. Para derreterse. 664-483-419, que antes dixen o mal. E aí tedes o pan tamén para probar o pan que troixo Juan Carlos, eh? Bueno, que quede claro que o fixo hoxe é unha masa moi húmeda, eh? A unha da tarde, para nós, eh? E probando, de momento, a receita de Xulio Mato. Vamos alá. Imos a curtir. José Luis, que tal? Boa tarde. Ora, boa tarde. Vamos alá, por 50 euriños. Como lle chama hoxe Xoanqui o seu prato? Xoubas recheas. No! Seguro que non a sabes? Ahora me salgo. Bueno, José Luis, pues siento mucho. Vuelve a llamar otro día, por favor. No te puedo dar los 50 euros. Vale. Un bico grande. Chao, gracias por llamar. Muchas gracias. Mima, está Juan Carlos. Muy difícil esto, ¿eh? Probando y sufriendo, ¿eh? Juan Carlos da Coruña. Por este lado tenemos las parrochas afogadas, que era respuesta que buscábamos. La segunda pregunta de concurso. É a que está probando que están boísimos os dous. Dade más maus. Bueno. Parece difícil, é difícil, pero teño que preguntar. Juan Carlos da Coruña, despois de probar estas dúas maravillosas receitas, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Vou apostar por o prato máis saudable, que... O de... ¡Xulio Mato! Moitísimas grazas a todos e a todas. Señores, vémonos mañán, como sempre, aquí no Voltas co Prato. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Chao, ata mañán.